A carreira comporase dun primeiro treito urbano de 3,5 km en Portosín. Unha carreira a 10K, unha carreira en línea de 10 km de percorrido, cun primeiro percorrido urbano polo porto de Portosín de 3,5 km, para despois dar lugar a seguinte travesía desde a carretera de Portosín, pola carretera comarcal 550, hasta chegar á localidade de Portosón, onde estará a liña de meta. Nestes 6 anos de vida, a Sinsón converteuse nunha das principais citas deportivas a nivel galego, chegando a contar con 2.500 inscritos. Un concello como este, pois, eu creo que moi gratificante e moi importante contar cun número de xente tan importante, non? Para facer a proba máis atractiva, a organización deseñou diversas actividades complementarias, como unha carreira en patíns ou o feirón do corredor que terá lugar o sábado previo. A carreira é esa pioneira en Galicia para que de alguma maneira se combinen deportes que teñen que ir conxuntamente da man, como é neste caso patinar e como é tamén correr. Como todos os anos, a carreira servirá tamén para render homenaxe a figuras do atletismo. Desta volta, un adestrador e un atleta. Ano pois toca a Mariano Castiñeiras, que creo que é un adestrador o que todo o mundo lle temos cariño, porque ele é médico, penso que os tendóns de Aquiles de moitos dos atletas galegos os operou. Vamos ter tamén un recoñecemento con Tito Margaride. En materia de organización destaca a colaboración das empresas patrocinadoras, pero tamén dos voluntarios de protección civil e dos propios veciños, que o alcalde quixo agradecer. E os veciños que tamén colaboran moitísimo, porque moitos xa saben que ese día está cortada a carretera, xa non veñen aí aos cruces, oye, e pois, moitas veces é a querer, ao mellor, entrar nunha 550 nunha carretera que sabe que está cortada e tal. Ese día xo saben que hasta as 12 da mañá non poden entrar e colaboran moito, non? Os interesados en participar poden obter toda a información relativa á carreira na web sin-son10k.com, onde tamén poden realizar as inscricións ata o 12 de decembro.